igual ou maior capacidade para sustituir esa, non? Por lo tanto, para poder desenvolver o bulevar termal é necesario aprobar o PSOE, por lo tanto, está nas súas mans traballar, quero decir, para poder conseguilo, porque non nos esquezamos, non só depende do investimento desa circunvalación norte, polo que a mí me trasladan que é importante, sino que é necesario que tamén nos tenemos aprobados de PSOE, onde hai importantes áreas de reparto, precisamente para dar pasos de cara a construcción de posibles instalacións balnearias, se non estaríamos bloqueados, non? Pero, por outro lado, repito, este goberno, o ano pasado, conseguiu, tuveron unha partida moi importante que ao final non chegou a materializarse para o inicio desa circunvalación norte despois de lustros, e eu entendo que ten que estar aí novamente nos orzamentos, non coñezo todavía os orzamentos do Estado, pero esa referencia creo, pero entendo que hai que seguir dando pasos. O que sí é certo é que por parte do Ministerio se traballou no proxecto, este Concello presentou unha serie de alegacións para que teníamos que redundan en beneficio da cidade unha circunvalación que un pouco pode supoñer trancas, porque en lugar de favorecer, se encima perjudica ou corta accesos a parroquias ou núcleos de poboación que poden quedar aislados, pois mal vamos, non? Por lo tanto, presentamos unha serie de alegacións e seguimos traballando. Sería outro dos regalos que temos que tratar de conseguir, digamos, pero temos que conseguir entre todos, que nada vale traer unha moción aquí, reclamar si non somos coherentes o que significa. Previamente temos que traballar nesa circunvalación norte, así nos traslada, porque, repito, o Ministerio non traballa a ceder un acceso a esta cidade se non hai outro de igual ou maior